unha liña de traballo que vai precisamente, que se acolle dentro do que pode ser imaxe antropolóxica, é dicir, do que é toda a fotografía e a produción de imágenes a partir, digamos, dos estudios antropolóxicos, é dicir, sobre todo a fotografía antropolóxica, non? Todo o que é as liñas que proceden da gráfica castrexa, dos elementos que se recollen dende desa liña, sobre todo, ademais, nas cerámicas, que evoluciona dunha forma moi digamos, quizáis é o que está máis analizado e máis recollido. Como vos decía, no ámbito do diseño gráfico, todo o desenvolvemento da tipografía, non, que arranca un pouco con Castelao e con Seoane e que bueno, pues, teñen tamén unha identidade moi construída. Estas son un pouco as vías nas que queremos bueno, pues, empezar a traballar. A dinámica de traballo vola explicaremos máis logo no que é a parte máis práctica e como pretendemos propoñervos esta estructura de traballo. Vola explicará pola tarde pois Cristina con Alfredo e con Charo, que van a desenvolver esta coordinación tamén desta outra parte máis práctica. Pero digamos que hoxe pretende ser como eso, unha batería, sobre todo de imágenes, trouxen tamén certa bibliografía, iremos traendo e poñendo a vosa disposición material bibliográfico, material gráfico nese sentido, e logo ao largo destos días, cando vayamos traballando, iremos tamén buscando xa cousas un pouco máis acaídas, máis pormenorizadas, si así se necesita. A idea, polo tanto, é traballar a partir destos materiais, pero non se trata de traballar desde unha perspectiva de imitación ou reproducción, ou se trata, en principio, de poñernos este tema como horizonte e empezar a traballar non tanto intentando reproducir unha versión contemporánea do traxe tradicional, se houvese tal proxecto, senón realmente observar moitas destas vías de traballo, ás veces un detalle de patrón, ás veces un detalle de construcción, ás veces unha liña gráfica e, bueno, pois a partir de aí traballar en clave actual, de acordo? É dicir, non pretendemos facer reproduccións sin máis, sino realmente traballar sobre as formas e dende elas construir unha linguaxe bueno, pues, propia, non? De cada un de vos a partir destas formas. Vamos a pasar moi brevemente unhas imaxes, ou vou a facelo eu, basicamente porque ao longo do día temos máis ou menos diferentes aportacións que van a facer máis fincapé nunhas áreas concretas e digamos que eu basicamente quería darvos un pouco uns detalles collidos así un pouco por enriba destas áreas nas que nos interesa facer máis fincapé. Algunha delas está solo reflexada cunha ou dúas imaxes porque entendo que precisamente persoas das que nos acompañan hoxe son quen as van a desenvolver con máis pertinencia, pero outras que nos interesaban particularmente polo significativo, bueno, pois están quizáis un pouco máis detalladas. Uns destos temas, vou a ver se consigo encender eso, que é o que se nos olvida sempre, o proxector. Non tengo ni idea. No, eso tiene que estar puesto. ¿No? ¿No crees? ¿El qué? Ah, ¿esta es enchufada? No sé. ¿Tú crees que es eso? Sí. Sí. Pero, ¿qué tiene? Ya está puesto, sí. Eso está en el ordenador. Vale. Sí.
Lo que falla es el proyector, supongo, pero lo demás... ¿Qué será este? ¿Tú crees? ¿Será? El ordenador está, ¿eh? Que tengo aquí el... Pero Es solo... en este. Sí, sí, En está este. ahí. Vale, vale. Solo es... Está aquí, está aquí. Ya me lo había llevado para ahí. Es solo esto. Pues va a entrar en 16. Sí, sí, es aquí. Ya está. Vale. Lo que supongo que falla es el proyector, ¿no? Ay, gracias. La técnica siempre nos supera. Los que manden. Uno de esos tiene que ser el de ahí. 3M. ¿Ese? Bueno, ponemos aquí y ya está. Ya está, ¿no? El filtro. Esto es un clásico de... es un clásico de los proyectores. Tú los enciendes y siempre te dicen algo sobre el filtro. Una cosa... Bueno. Como vos decía, as liñas nas que vamos a traballar emanan como de diferentes tradicións e diferentes momentos, non? É dicir, dadevos conta que un pouco por configuración nos interesaba especificamente traballar vencellados o que podamos entender como cultura gráfica, é dicir, cando empezamos a traballar nesta idea de diálogo coa tradición de algún xeito e sobre todo procedendo todos os que estábamos un pouco planteando isto dunha formación máis vencellada á arte e polo tanto moi vencellada ao diseño gráfico, empezamos a pensar desde aí e empezamos a pensar que quizáis a tradición en Galicia do ámbito gráfico sufre, é dicir, un punto de inflexión, no, que está vencellado a Castelao e a Seoane, no, e que está vencellado a aparición bueno, de nós e a aparición posteriormente de todo o traballo bueno, pues do Laboratorio de Formas de Sargadelos. Para nós eso é como un punto clave e de feito, aínda que vamos a traballar por eso vos digo que é un punto de vista moi ecléctico que desarrollamos sobre a tradición, vamos a traballar, vale, mirando sobre a cultura castrexa, pero realmente a nosa cultura máis inmediata, a nosa formación está moito máis vencellada ao traballo do Laboratorio de Formas e a idea que les desenvolveron, non? Entonces, bueno, pues algún xeito, toda esta tradición gráfica, que é un pouco o que logo na intervención de desescribir van a artellar precisamente porque eles teñen elaborado desde o diseño gráfico un pouco esta visión do que é a evolución da tipografía, do que é a evolución do diseño gráfico, incluso da pregunta, entre comillas, de si existe algo que se pode identificar como diseño gráfico galego, cal sería como unha cuestión de debate e que na que, lóxicamente, pois, personeiros como Seoane pois sí estiveron digamos centrados nas formas artísticas na pregunta se existe algo parecido a eso. A nós nos interesan menos esas preguntas, pero sí nos interesa moito o traballo desenvolto por eles. Por qué? Porque sí que fixeron unha análise realmente das formas, dos temas, da historia, de que cousas eran rescatables como elementos para comunicar e en especial en Seoane para comunicar dunha forma mítica, non? É dicir, a función do mito, da transmisión da cultura en común, non? Entonces, realmente nese sentido, bueno, pues toda esta parte, por exemplo, todo o que é a aparición do diseño gráfico vencellado ás conserveiras, que en Galicia ten unha identidade moi forte e que é un material extraordinario, pois creemos que tamén é algo realmente sobre o que podemos traballar, non? E que podemos traballar a nivel moi interesante, porque precisamente todo este inicio da cultura industrial e da gráfica
bueno, pois eu creo que é un territorio moi rico e todavía por explorar, non? Todas estas pezas que son realmente, bueno, pois, de un valor moi interesante a hora de poñernos a reconstruir un pouco esta idea, non? Outra das liñas que está vencellada á cultura castrexa, porque lóxicamente eu creo que aí hai un caldo común no que todos nos movemos, quizáis é a zona máis explorada, máis reproducida, máis explotada gráficamente falando, creativamente falando. Tamén creo que, aínda así, permite un achegamento quizáis bueno, novedoso, volvendo ás bases, volvendo ás fontes e olvidándonos ás veces de toda esta bueno, macroexplotación da iconografía, ¿no? Aquí vemos, por exemplo, todo o que as formas, os modelos gráficos que emanan da cerámica castrexa, que eu creo que teñen moitísimo interés e que bueno, pois aí se ve fatal, pero e que bueno, perduran logo en modelos de alfarería pois como a de Gundibós, que siguen sendo un territorio moi interesante en canto a formas de construir, formas de facer, técnicas, os embreados, é dicir, bueno, hai toda unha serie de cuestións aí que eu creo que poden ser interesantes. Nos interesa moito explorar a liña de traballo que emana un pouco de todas as coleccións, e aquí vos remito á colección do Museo de Pontevedra, que eu creo que podemos, ao millor, incluso facer o falamos nalgún momento, e eu creo que nalgún momento podemos, aos que vos interese máis esta vía, bueno, pois, falar co museo tamén para facer un pouco de investigación un pouco máis profunda, ter acceso tanto á colección como aos arquivos, ao material, pero aí hai unha liña de traballo vencellada a toda esta, precisamente a todas estas pezas que vos estou amosando moi rapidamente e son de oríxenes e de coleccións moi diferentes, lóxicamente, pero eu creo que bueno, pode ser interesante para moitos de vos achegarvos a esta tradición. Estas pezas que proceden xa dunha tradición posterior e que tamén no caso que nos ocupa é bueno, pois interesante esta bibliografía, así como outras, pero aquí hai unha recollida sistemática destas pezas de ourivería e todo o que bueno, pois as pezas, digamos, desta selección, que eu creo que incluso o que son os patróns gráficos das mesmas son moi interesantes para traballar con eles a nivel gráfico e tamén teñen moito en común, lóxicamente, con cuestións como logo tamén poden ser incluso a análisis dos patróns gráficos dos agremanes, das pezas un pouco de bordado tradicional, non? Nesta liña eu creo que hai varios elementos de análisis que poden resultar, cando menos, bastante interesantes a hora de pensar neles desde unha perspectiva diferente ao que é a creación de elementos de xoiería, sino trasladar e traballar con esta tipoloxía de patróns en outras condicionantes, non? Bueno, outra das liñas na que nos interesa moito traballar é precisamente a que procede un pouco bueno, dos documentos fotográficos e gráficos de principios do século XX. Por que? Bueno, pois basicamente, sobre todo porque hai unha recollida de tipos, de oficios, de paisanaxe, que nos dan, xunto coas coleccións de vestuario, nos dan unha información bastante detallada de estructuras de prenda, non? É dicir, pensando xa desde a nosa perspectiva, que é a perspectiva, en moitos casos, moitos de vos tedes unha formación máis gráfica, pero outros máis de prenda. Eu creo que precisamente para aqueles nos que a prenda ten unha forza maior,
o documento fotográfico pode ser moi útil tanto na liña de análisis de prenda como tamén para traballar co propio documento, en moitos casos, hola, bons días, como un material de traballo en sí mesmo. É dicir, sabemos que, bueno, pois, en moitos casos estamos falando de tipografía, estamos falando de elementos de gráfica procedentes de tipos xa establecidos en ourivería ou en bordados de agremás, pero tamén estamos traballando para aqueles que lles interese traballar na imaxen gráfica, no estampado e na utilización de fotografía para as gráficas digitais, non? É dicir, creemos que tamén neste sentido pode haber un interés nas coleccións de fotografía. Seleccionei, basicamente dos materiais que eu tiña digitalizados, procedentes todos eles creo que dunhas coleccións de fotos máis interesantes a nivel de fotografía antropolóxica de Galicia, que é a colección de Ruth María Anderson. Hai un catálogo espléndido editado por la Caixa Galicia, eu creo, sí, Fundación Caixa Galicia, e eu creo que é un material que teño especial debilidade por el, porque creo que a nivel de análisis de prenda, de análisis de tecidos, de información sobre formas de vida, elementos de como o traxe se dispón, como as pezas, pois é un material extraordinario, o sea, obtés unha información en cada foto, non? Como é o cuello, tedes que disculpar porque a luz aí é malísima, non? A ver se podo... Bueno, aí o veredes fatal, pero en cada foto se pode apreciar o mínimo detalle de como é o pliegue do tecido, como é a posición, como é a arruga, como é o corte con respecto ao ombro, é dicir, dá unha información tan rica, tan complexa, que realmente eu, creo que solo con material fotográfico de Ruth María Anderson se podería desenvolver un traballo de revisión, ¿no? Extraordinario. Este tema das raias, non? As raias, o peixe en secaderos, os secaderos de pulpos, é dicir, é que, eu vos recomendo moitísimo o catálogo porque realmente dá unha información impresionante, non? Solo para... Logo están, non me extraña que Xoane fixese aquela ilustración cos pulpos, pero eu creo que, se vías isto nos secadeiros todos os días, eu creo que a primeira vez que tiveras que facer algo gráficamente, creo que tirarías por aquí, non? Porque realmente é dunha potencia visual impresionante, non? Bueno, de como son, por exemplo, eso, os detalles dos canastos, de como están trenzados tecidos a nivel de estructura, non? De materiais de uso cotián. Fixadevos, pois eso a idea, o que son, porque, estamos todos moi afeitos e logo, pois, lóxicamente, non? E no museo temos acceso ao que son os vestidos de gala, os vestidos de alta burguesía, o que son as prendas, pero este tipo de prenda que lóxicamente, pois non chega, non? Porque non, como vai a chegar a prenda? Se a prenda se usaba e se reusaba e se zurcía e se lle poñía outro parche e se lle poñía outro elemento para seguir usando, non? E se lle daba a volta e se lle volvía a dar hasta que a prenda desaparecía en sí mesma, non? Pero, sin embargo,
a información nese sentido de como eran estas prendas, de como eran estos elementos, sí que a través das fotografías nos chegan dunha forma, eu creo que realmente interesante, non? Tamén, lóxicamente, dos oficios, das formas de transporte, de elementos nese sentido que se van perdendo, non? Os zoqueiros, os marroquineiros, é dicir, todo o que son os traballos de como son os cortes das prendas, dos pantalóns, das chaquetas, dos diferentes elementos que configuran as formas e os xeitos de vestir, de como son incluso os tecidos, non? Porque na foto podes apreciar con bastante detalle o peso dun tecido, por como se arruga, por como cae, por como se sobrepón a outro, non? Hai unha prenda moi parecida a a que leva el por dentro do museo, verdad? Un blusón que a mí me parecen, son unhas prendas bueno, alucinantes en ese sentido, a nivel de corte, de como están construídas, ¿no? Como prendas de traballo. Bueno, este material eu creo que para revisar con tranquilidade tamén, ¿no? A visión das cidades. Tamén fotografiou especificamente prenda e nese sentido tamén pues, os xustillos, as zocas, os mantelos, as chaquetas de chalecos, bueno, esta foto de sistemas de transporte, ¿no? Os blusones. Logo, evidentemente, hai unha referencia clara nas liñas que queremos introducir de traballo asentada sobre a tradición que ven de Sargadelos. Eu creo que Sargadelos ocupa un lugar moi particular dentro do que a produción artística, entendida como industria, pero sin duda un lugar importante, ¿no? Nas súas diferentes etapas, creo que ten intereses diversos, lóxicamente na primeira delas, bueno, a primeira delas remata, ¿no? Alrededor desta época, dos 70, 75, 75, creo recordar, e non a primeira etapa de Sargadelos, sino a historia da fábrica, a Real Fábrica de Sargadelos, que dentro da súa dimensión, os Sargadelos que coñecemos hoxe é o que arranca, bueno, posteriormente, nos anos 50, xa da man de Isaac Díaz Pardo, vencellado a Cerámicas do Castro, non? Pero os Sargadelos, a Real Fábrica de Sargadelos, a histórica, bueno, pois procede dunha tradición de cerámica, de produción das industrias cerámicas que ten como sentido, basicamente, bueno, pois en principio, imitar, non? Ademais, as porcelanas que viñan de Inglaterra, non? De Bristol, e nese sentido, bueno, pois durante a súa trayectoria inicial, esa é a súa función, pero trae consigo esa iconografía, trae consigo toda unha serie de pezas, de decorados, de formas de traballar, de artistas, digamos, vencellados a esta casa. Bueno, tanto aquí temos as diferentes marcas impresas que, bueno, desde a primeira, non? Do primeiro período hasta os diferentes donos que tuvo nesa andadura inicial hasta o seu peche en 1870, que eu creo que xa, bueno, pois para nós, non? Que sempre estamos traballando e mirando cara aos elementos gráficos, xa solo os selos da fábrica, bueno, pois nos dan moitísima información, non?
como vos digo, a función fundamental, digamos, da fábrica de Sargadelos é producir unha porcelana a un precio máis económico na liña da que se estaba producendo en Inglaterra, non? E, bueno, pois, lóxicamente non é agora o momento para profundizar na historia de Sargadelos e, ademais, para eso temos volúmenes xa que exploran esa historia con seriedade e con bueno, pues unha recollida importantísima de imágenes. Tedes a vosa disposición que é un catálogo que fixo no seu momento, eu creo que o Museo de Lugo, se non recordo mal, e que realmente, bueno, pues, ten unha compilación extraordinaria de pezas e de imágenes, e logo, bueno, pues, tamén temos na bibliografía un pouco a vosa disposición desde, bueno, pues, os textos un pouco máis de referencia sobre a historia de Sargadelos, non? E incluso esta compilación que foi a que fixo Victoria Fernández Fernández España, e, bueno, é unha fotocopia e tal, pero veñen todos os dibuxos da época, bueno, tedes aí un montón de material para exploralo con máis intensidade, se é necesario, pero, bueno, sí que nese sentido creía que era moi interesante tamén retomar un pouco toda esta identidade gráfica de Sargadelos, que introduce toda unha serie de formas de traballo, de estructuras e de liñas que, nese sentido, creo que poden ser realmente a explorar, non? A función de Sargadelos, como vos digo, eu creo que interesante e de referencia tamén se produce non só nesta primeira etapa, que eu creo que é fonte de material moi interesante para traballar e para analizar no desenvolvemento do workshop, a través de as diferentes tipoloxías de estampados, de utilización de elementos gráficos, de creación de figuras concretas, de utilización dos selos, de simboloxía, sino tamén é moi interesante para nós retomalo xusto no momento da época das cerámicas do Castro, porque realmente, bueno, pues, é coa figura nos anos 50 de Isaac Díaz Pardo, vencellado a Seoane, que se abre esta nova etapa precisamente da cerámica como un elemento renovador, é dicir, precisamente da man de Seoane e de Isaac Díaz Pardo, donde se acomete unha renovación da imaxinería e dos elementos gráficos, artísticos e, sobre todo, donde se empeza a estructurar, bueno, pois unha historia que eu creo que é clave dentro da historia artística de Galicia, non? Que é a vencellada a Sargadelos e as cerámicas do Castro, non? E, sobre todo, o laboratorio de formas, é dicir, precisamente Isaac Díaz Pardo con Seoane os que se plantean abrir esta liña, esta especie de marco teórico que é o laboratorio de formas para, de algún xeito, bueno, pois, buscar unha reflexión artística sobre as liñas, os temas, a iconografía, a forma, se houvese algo a definirse como tal, das formas esencialmente galegas, non? Este traballo sistemático no que eles, bueno, pues, colaboran e desenvolven a través da fábrica de Castro, pois realmente eu creo que un dos momentos de carga teórica, artística e de salto cualitativo
bueno, pois na historia máis recente, no? Que se sitúa pois precisamente aí. Ademais, Sebane vai a ser unha persona fundamental, tanto no ámbito do diseño gráfico, no diseño editorial, e lóxicamente, pois neste ámbito do laboratorio de formas. Aquí temos algunhas das pezas que nese momento son bueno, pois as pezas un pouco de referencia, e logo, lóxicamente, a través da colección esta de Xarras, non? Que é unha desa colección míticas na historia de Sargadelos, que el foi incorporando toda unha serie de personeiros, é dicir, dar a coñecer, poñer, digamos, a disposición do ámbito público, pois esos personaxes, digamos, como escamoteados da nosa propia historia, non? Unha das reflexións que se facía, ou que facía Sebane habitualmente, era sobre esa pérdida de memoria, non? Sobre ese descoñecemento da historia que tiñamos, non sei se esencialmente en Galicia, non me sinto cualificada para valorar eso, pero sí, nese sentido, el iba recuperando unha serie de figuras e introducíndolas no contexto bueno, pois da iconografía popular a través destas xarras, non? E o exercicio de renovación gráfico que se fai neste momento a través do laboratorio de formas, eu creo que tamén ten que estar ocupando un lugar dentro do que podan ser as liñas e os ámbitos que traballemos neste contexto deste workshop. Como vedes, non é un hilo conductor o que vos planteei, sino que intentei mostrarvos un pouco os ámbitos que en diferentes reunións, en diferentes conversacións, nos parecía que podían ser como liñas a través das cales articular o traballo no que vamos a intentar bueno, pues, embarcarnos de forma conxunta para construir bueno, pues, unhas propostas cara precisamente a este diálogo coa tradición como elemento fundador destas producións que intentaremos levar adiante, non? O sentido, lóxicamente, é poñernos en relación con esta tradición, ver que capacidade temos de a través de enfrentala e non intentar reproducila, nin facer, digamos, nin guiños de tipo folclorista, sino realmente de sacarlle un máximo partido para incorporala dentro do que poda ser a nosa pois dimensión creadora, non? E con estos resultados, bueno, pois volver a establecer este diálogo, non? Cos orixinais. Creo que o día de hoxe vai a ser un pouco de desbordarnos de referencias, esa é un pouco a idea, máis encher a cabeza de referencias e de imágenes que logo teremos que depurar e que logo teremos que ir enmarcando, non? Eu creo que a idea que temos de propoñervos é traballar a través de un destos temas, dous destos temas traballados a través de grupos. Logo, pola tarde, como vos decía, propoñeremos a metodoloxía de traballo tanto Cristina como Alfredo e Charo, pero a idea na que estamos traballando é de, lóxicamente, non abrir todos estes temas e que todos traballemos con todos, sino ir presentando estas liñas e logo dialogar con cada un de vos para ver un pouco como construir unha proposta na que creamos que se pode avanzar, non? Hai máis, digamos, hai un abano maior de liñas de traballo nas que, bueno, pues iremos desgranando ao longo do día e non pasa nada se algunha non se desenvolve hasta as últimas consecuencias ou se temos que quedarnos con menos. O que si nos interesaría é presentarvos o que creemos que poden ser liñas interesantes para reflexionar e para plantear esta revisión, non? Pola miña parte, pouco máis, porque realmente creo que convén non acelerar un pouco e non liarnos
ao principio. Eu creo que logo pola tarde, cando acabe un pouco toda a presentación do día, teremos que volver un pouco sobre os pasos dados e intentar axustar o máximo posible hoxe. Isto tamén ven a conta de que moitos de vos empezades período de prácticas, vos vides, sabemos do momento e por eso tamén convén bueno, pois hoxe facer un pouco máis de esforzo, vos pedimos un pouco de intensidade no día de hoxe para deixalo todo máis establecido posible e que logo podamos traballar cada un coa súa disponibilidade e cos seus ritmos, vale? Pola miña parte nada máis e agora vos deixo na compañía de Belén. Temos que cargar algo aquí, verdad?